No, vamos a hacer esta comisión. Tenemos antropomorfo de ver en a qué hora se podría ver surgiu da verificación da moura. A moura, a figura femenina, tan só ten unhas condicións óptimas para ser vista ao mediodía, en torno ás 12:30. Ben, esto se me debe que vai ser moi relevante, porque introduce un tema da relevancia, o sea que as orientacións son significativas, senón que os elementos constructivos que sean todos alineados, que en sí é moi interesante, senón que ademais as orientacións teñen outra significación máis, que está relacionado coa luz. O sea, que non é casual. Ben, nesta intervención, o que comenzamos tamén a ver é que o patrón de distribución de elementos asemellábase moito ao que describiron no seu tempo Marco García Quintana, Nuno Santos Esteve, Barcelo, Felipe Criado, sobre o tema dos santuarios do mundo da Ía dos Rodos, non? O sea, desa pedra central, prominente, onde están as laguras máis importantes, onde as zonas de tránsito tamén están significadas, e onde os penedos de límite tamén se significan en outras con cazoletiñas. Este é un penedo de límite, no propio seguimento, pero de límite, o sea, de límite, onde temos a figura dun antropomorfo que, pola técnica e polas informacións, sabemos que é totalmente moderno, e hai 20 anos esa asociación, polo menos de proximidade de cazoletas a antropomorfos, fíxenos ser pues, un tanto escépticos e non facete moito caso. Claro, pouco depois, cando se publica estes traballos e visto como está funcionando onde a pedra central é a moura, onde pues, o petrolífico importante é a moura, e onde efectivamente temos zonas de tránsito que están significadas, que son as portas, este período de límite que ten cazoletas coincide moi ben neste esquema. E este esquema, pese a non ter polo de agora ningún tipo de descripción, pese a que polo de agora, efectivamente, non fixemos excavación, o sea, por tanto, non chegamos ao sustrato para ter un registro material que nos dea pues, unha pista cronolóxica importante, sí que nos dá unha pauta cronolóxica que eu, por lo menos, sí que asumo que este primeiro momento de uso, desde logo, está cadra moi ben no mundo do cerro 2, por todo isto que vos comento. Ben, esta sería a conclusión deste primeiro momento de uso, a fachada, a primeira porta, con un primeiro pozo, a continuación un segundo pozo e a segunda porta. Logo vos comentarei a cuestión de temos todo isto sistematizado, pero os pozos temos que entendelos dentro do que os franceses chaman enclos rituel. Todo isto eles teñen moi ben estudado para os santuarios galos, onde existe unha serie de elementos que non só delimitan, sino que ademais están graduando o paso desde as zonas máis perimétricas, o nosso paso máis perigullada, desde as zonas máis perimétricas as zonas máis centrais, que son as que teñen pues, unha significación máis importante. Bueno, pues aquí tamén. Esto, vemos que moitas rutinas, porque claro, ves un pozo que dices, coño, pues esto perfectamente pues, pode ser dunha reutilización posterior pues, como estructura de defensa. No, descartamos por completo iso e pensamos que temos que metelo neste mundo simbólico de estructuras xa a nivel europeo. Non me vou enredar máis con iso, porque iso tengo bastante ben explicado, non sei que logo vos comentaré. Bueno, máis detalles, a segunda porta, fixaremos como queda esto no medio, e a que non teñamos unha opinión distinta, volve a incidir no tema dos acabados, non? Pois, eles fixeron a porta, que non lles ven, perfectamente poderon ter desbastado iso, e non fixeron, non? Xa veres. Non por iso, esto se deixou de traballar. Hai marcas de regularización aquí e esta superficie está lixada todo con punteiro. Ben, o podio a moura, vou ir máis rápido,
Y bueno, vamos a... y con esto sí que me voy a dar un poquito más, porque esto sí que son cosas justas que no pagamos anteriormente. Bien, esta es a tercera porta. A tercera porta está en el extremo sur del segmento, está frente a este gran referente geográfico que es el Monte do Gato. Monte do Gato es, cuando vienes por una cesta, a derecha, según se va para Lugo, hay unas vertentes enormes, unas laderas muy finas. Ese es el Monte do Gato, un gran referente geográfico dentro da comarca. A porta é a que ten o número 1, e aí o curioso é que esa porta ábrese a un recinto, a un pequeno recinto, feito a propósito, as cerras están cortadas, e ese recinto que se ha punteado, está no extremo, cando chega o precipicio, está aberto. O sea, fora de deixar algo, ¿no? Pues para evitar as caídas, ábrese. Bueno, unha cousa, diríamos que é rarísima relativamente. Ben, fixaros tamén que vai ser moi importante esta pedra, non? Fixaros esta pedra. Aquí temos agora alguna información máis empírica, non sabemos que pode significar. Ben, vedes aí, non? Abertura, aí arriba, non? Vese moi ben. Non ten ningún sentido, esa abertura está feito a propósito, e tamén fixaron outra cousa, que a abertura que está como A vai xusto frente, o que está como B, que é esa laxe enorme, non? Que vimos anteriormente. Ben, pois destas cousas que estás coas fotos, claro, cando estás ali, non ves todo, xa, hai que volver moitas veces, non solamente cos temas planimétricos, xa, levantar esta cronometría non é nada fácil, porque cando estás subindo e cando logo vas a representar, tens que saber onde estás o que estás representando. Logo, vos conto unha anécdota sobre o tema da mugra, que é tamén moi significativa. Entón, vimos unhas escotaduras sospeitosas, unhas fotos que se tomaron sen máis, e aí, pois, a semana pasada, fomos a dar luz da sangre. Esta é esa lousa principal, que perfectamente se pudo ter cortado e deixado na mesma cota que as outras, pero apareceu este nicho. E digo nicho en galego, que precisamente eso é un rebaixe dentro de algo. Pode haber nichos moi prolongados, se xa pode meter cadaleitos, non? Pero aquí é nicho. E é un nicho, fixaros que interesante, que é cuadrangular e que ten un pequeno arco encima. Vamos a aplicar outra vez a doctrina constructiva. Aí non se apoiou nada, o sea, eso non ten valor constructivo. Non ten, xa, aí, eso, aquí, isto non valeu para enganxar nada, o sea, por tanto, algo constructivo queda descartado, porque esta foto é un tema de detalle. Para enmarcar que? Ai, pois non sei. Que está aí a propósito, o digo con toda rotundidade, porque non ten incluso sentido de corte. Non ten sentido de corte. Esto é unha marca, o sea, se os cortes viñeran por arriba, este rebaixe que queda aquí, teria desaparecido. E teríamos tamén observado as marcas para meter as cuñas. Claro, que pasa? Que pasa? Pois pasa que esta pedra, en determinadas épocas do ano, e unha delas foi hai 15 días, máis ou menos 15-20 días, no día das Candelarias, que coincide con a festividade celta, e eu non gosto nada para estas cousas, pero neste momento teño que dicir que sí, que aquí existe certa relación. O sol entraba neste balcón e saía pola porta. E onde vai bater o sol? Estas fotos foron totalmente inconscientes, o sea, non tenía ni idea que era as Candelarias, que era aquel día, ni nada, o sea, logo foi a sorpresa, pero está moi ben. Pois, que pasa? Que o sol entra e vai bater aquí. Esto, pues, pode ser, si queredes, unha correncia miña, podes decir, bueno, pues eso é moi discutible, non? Sí, estou de acordo. Ora, desde logo, que chocante e que coincide o que vimos antes, que está aquí e que o sol entra
O sea, eso es un obviedade. Luego hay también otra cosa muy, muy interesante que comentan todos los nuestros trabajos, que este balcón está frente al monte do Gato, ¿no? Y es pues, este valor religioso que tienen estos montes. Pero bueno, de momento no tenemos más.